Hoxe está aquí, vai nos falar do seu novo disco. Hoxe ven a pintar a mona a Land Rover. Está preparado, non? Aí. Andrés Suárez! Andrés. Mira, veño fastidiado. Veño... Tes bon pelo, cabrón. Non teño tanto pelo como diste. Non teño tanto pelo, home, que algo tiña que ter. Non tes entrada aínda, Xa dentro duns anos, pero porque cumplín 20 anos, onte, 19. Acabo de enterar que os xóvenes como a min non vamos ter retiro. A chamada esta non me gustou un carallo, verdade? Porque foi complicado. Non flipes, tú cantos anos tes? 16. 23. Nunca ides a edad, aparte desa movida. No, bueno, vale. No, xa os que pasamos de 35 son os que tengo problemas. Xa me enterei da chamada do profesor. Pero tú eres do forrar ou non? Non, son músico. Claro. Ostra, pero aparece en internet a edad, Na vou dicir. Na vou dicir, pero acabo de vela, Sí. Estás moi ben, Estou ben. Estás na caída hacia baixo, pero... Que alegría ver a verte. Que alegría verte. Vou tocar o pelo, moi bon. Está limpio, además, non? Sí. Veño do hotel. Sí. Porque ten como liso ao principio, pois fai como un ondulado abaixo. Está moi guai. Está guapísimo. Bueno, pois foi un placer. Digo eu que arrases por onde a la que vas na túa carreira, que non sei cantos anos levas xa. De carreira... O ano que ven, o meu primeiro disco de ida, entereime onte, isto é verdade, entereime onte. O meu primeiro disco de ida cumple 25 anos. Guau! Sí. Pensei que serían 20, ou por aí. Sí, 25 anos. O último é Lúa, que é o que sacache este ano, non? Sí, anda por aí, andaba... Teño unha sorpresa para ti, amigo. Amigo meu, por favor. Lúa. Para ti. Por dous motivos, porque coidas moitísimos músicos e porque non hai programas na televisión que teñan músicos en directo. Xa o dixe antes, son todos músicos menos o batería que portugués. Que bonito Preséntalo, bueno, preséntalo. 4 de xuño. Tes concierto na Capitol, sabes? Capitol, 4 de xuño. O 4 de xuño, además, imos gravar ese concerto, porque casa é Santiago e vivín 8 anos, 9 anos en Santiago e apetéceme moitísimo ter convidados e gravar esa noite. Este disco tamén son cancións así un pouco de chorimicas. É de cantautor. Ten unha rumba triste, porque é miña. Como se chama a rumba? Náutico, por San Vicente do Mar, por Miguel de la Cierva, sí señor. Unha canción que lle fixen... Durmiendo con mi enemiga. Empezamos forte. San José Almería, ¿cuánto daría? Eso, é todo un drama. Aquí empeza carallada. Todo de chorar. Aí está, non é todo. O que pasa é que penso que as cancións, a xente gustalle moitísimo as cancións que ten algo de dor porque o comparte. Bueno, pero que queres, que faga bachata? Te fuiste de mi lado. Non é así, pero que sí. Son buscando sentimentos. Eso, Willy DeVille. Son un pouco de nostalgia tamén. Sí, eu penso que vende. Penso que vai mellor os discos cando tes dor, tes nostalgia, tes melancolía, a cando estás moi ledo e contas. Pero o cantautor sempre fala desde o pasado, nunca fala desde o futuro. Bueno, claro, como non va... Bueno, futuro xa me dixeron na chamada. Home, xa me dixeron que me iba o futuro mal. Fai unha canción así. ¿Dónde estará mi pensión? Como sabes cantar moi ben o sentimento, queremos plantear un xogo que a grandísima Eva Iglesias. Tínhamos que facer un día xuntos unha... Por favor. Chámase baladas, o que faz tú non é exactamente balada, non? Cancións para dormir. Sí. Sí, cancións para chorar. No, tú, a ti gustache cantar cancións desas así un pouco de sentimiento tal?
Menos, non? Bueno, algún así. Vamos ali para Nas diante da mesa. orquestas había algunha. Había. Nós temos un xogo que hai un reto que era un reto de TikTok, non? Un reto de TikTok. Había un reto de TikTok que era coller unha frase casi calquera, entón tú tens que dicila namorado. Bueno, Namorado. ti porque estás obsesionado con namorado. En varios estados de ánimo. Sí, hai varios. Vale. Cabreado, que máis? No, cabreado e enamorado. Esto estábamos pinta a ben, decir. pinta ben. A ver, hai máis, pero ti solo te decantas por Pero eu esas. aquí faría solo enamorado, estando Andrés. Bueno, pégalle. Porque a frase Sí. é dicir a cámara transmitindo amor. non me quero rir, veña, veña. transmitindo amor. Amor. E enamoramiento. Intensidade. Enamorando a cámara, dicir fun á taberna do meu compadre, fun polo aire, vin polo vento. Ou é fun polo vento e vin polo aire? Fun a taberna do meu Como compadre, é? fun polo aire, vin polo vento. No. Como é? Como é? Fun polo vento. No. No. Non é así, nunca foi así. Fun á taberna do meu compadre, fun polo aire, vin polo vento. No. No. Fun polo vento e vin polo aire. Fun á taberna do Ten que meu rimar, compadre, ten que fun polo rimar. vento e vin polo aire. Sí, señor, ese. Ten que rimar, non? Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Entón, queres que fagamos primeiro enfadado? Igual é No, mellor, no, non? Porque así mirado. despois entra outra. Venga. Venga, facemos primeiro cabreado. Pero a mí que me toca, como é? Como te Tens que dicir esa frase cabreado. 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 E despois tens que dicir enamorado. Vale. Empeza, quen Pero, empeza? pero, non, vou Eu. me rir, pero... Empezo eu, despois sí, Eva por e favor, despois ti. por vale? favor, por favor. A cabreado é máis fácil. Cabreado porque é moi cabreado fácil. para un gallego é berrar. Aí está. Aí está. O gallego non se cabrea para dentro. Veña. A non ser que sea cabrero, que o cabrero... Cabreas. Pasa que últimamente facíamos cabreados sin berrar, verdad? Contenida, rabia contenida. Fun polo... Como é? Fun polo aire, fun polo... Fun a taberna. Fun polo vento e vin polo aire. Telo aí. Fun á taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Muy bien. Muy Foi bien. un pouco matalobos. Sí, Luis Iglesias. Luis Iglesias. Un pouco matalobos, Luis Iglesias, Sí, sí, son un gran actor, como podría ser David Civera, Vou eu. Cabreada. Venga. Sin berrar, O berra... Bueno, fai o que queres. Fun á taberna do meu compadre, fun polo aire, vin polo vento. Ora. Ah, Andrés, cabreado. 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 É difícil, É difícil. Polo vou me rir, vento. vou me Porque hai que partirlo en dous. Ah, macho. Fun polo vento e vin polo aire. Fun polo Vamos a vento. ver unha copa de fun polo vento. Venga, va. Fun á taberna do meu compadre. Fun polo vento e vin polo aire. Vamos! Está. Non che gustou? Da. No, moi sobreactuado. A mí gustou. No. A mí sí. Non che gustou? Enamorados. Venga, esa é a especialidade Esta é dele. a Sí, Sí. o drama é o meu. Sí. No, a de Roberto tamén. Ah, sí? Sí. No, aquí esperamos de ti, esperamos moito de ti. Oh, sí, sí, teño que dalo todo, veña. Fun á taberna do meu compadre. Fun polo vento e vin polo aire. Buah. Moi ben, moi cantautor. Moi ben. Silvio Rodríguez, foi el. Qué bonito. Déixame ler, Fun á taberna do meu compadre. Fun polo vento e vin polo aire. Insuperable, insuperable. Insuperable, non se pode, non. É o teu, Andrés, é o teu. Esto No, es no, lo tuyo. Fun á taberna do meu compadre e fun polo vento e tamén de paso fun polo aire. Bing, bing. Vin e tamén vin polo aire. Ahora, corte. Ahora. A ver. Vámonos a facer ben, vámonos a facer Vale. ben. Enamora. Non, pero non podo, pero agora non estou enamorado. Canta. Sí, claro, como que...
Fun a taberna do meu compadre... Como é? Fun ou vin? Vin, fun, e logo vin. Fun polo vento e vin polo aire. Esto é. Que non me vas cantar? Cuánto daría? Quanto daría eso? Cuánto Está daría? no disco de Lúa, eh? Sí, o single de Lúa. Liguei en algunha entrevista que tuveras problemas co móvil, de enganche ao móvil. Sí, manda carallo, Pero de pero enganche, sí. de enganche ao móvil. 12 horas ao día de scroll mentras cobraba outra persoa que non era eu, un tal TikTok, un tal Instagram. Sí, sí, sí. Hai moitísima xente que Pero axuda... xa día moito. Sí, sí, sí. Estou calculando os que levo eu, pero despois... Catro. mi- Tens que miralo, eh? O normal son son catro. 8, 9... Normal son 8. Que dices, ó? Mira, si te xuro, hai xente que está traballando con adolescentes e con... Este é un tema que hai que falar, porque alguén gaña moitos cartos mentres andamos todo o día no móvil. Adolescentes que non poden dormir pola noite porque están no TikTok, que facendo scroll vindo vídeos de non sei de... Scroll é andar... Sí, andar aí co móvil, non? Entón, agora que... Estuveche jodido, de verdad. Sí, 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 deixei o teléfono outra E vez como li- fuches capaz? Axuda, axuda. O sea, era adicción, mira, eu non tive adicción a nada na miña vida. Pode creerme alguén ou non, pero nada. Isto sí, de repente non ser capaz de soltar o móvil, estar 8 horas, xa toco a guitarra outra vez, toco o piano, toco o piano, entérome de con estou falando. Como te deste cuenta? Como fuche capaz de darte conta do problema? Non me daba cuenta ese problema das adiccións. Dixo alguén. Claro, ti estabas... Mira, cando terminamos un concerto antes, somos 9 músicos, e íbamos na furgoneta falando as luces, o son, tal. E agora vamos 9 tipos así, mirando para baixo. Acabo de chegar nun tren e ninguén mirou por a ventana, por a fiesta, ninguén. Van mirando o móvil, no avión, algo hai aí. Tú ahora quitaste do bici? Sí, 2 horas diarias. Ahora faz 2 horas. 2 horas. Poste tú E ese o resto falo coa xente. Poste tú ese límite. Sí, sí, sí. E xa bastante, Siga ben, 2 horas de estar aí atendendo. Xa bastante. Pero ahora teño curiosidade. Antes, Ahora vou mirar eu no meu móvil a ver o que Este- registro me pon. canto está no Instagram, máis ou menos, tal, TikTok? Non moito, creo, Pero é o que diguero, o normal debe estar por 5 ou 6 horas, eh? Sí, estamos todo o mundo aí. A xente, eu vivo en Madrid, non vivo en Galicia desde fai tempo, pola miña desgracia, pola miña desgracia, pero en Allí Madrid hai máis cobertura, claro. hai máis cobertura que en Ferrol, hai máis cobertura que en Ferrol. Pero eu atopeime con xente que vai chocando pola calle. A xente vai mirando o móvil, vai camiñando e choca un Eu creo que o problema é que non somos capaces, a veces cando estás solo na casa, por decir algo, estás solo na casa e non és capaz de estar sin facer nada. Tens que coller o móvil Sí. e poñerte ali a mirar. Ou vendo a televisión, a maioría da xente que nos está vendo ahora mismo, ao mellor está véndonos e ao mesmo tempo... Ao mesmo tempo. Sí. Falei cunha persoa que dirixe, bueno, películas e series nunha plataforma coñecida por todos, e dime que cada minuto e medio hai un nome en inglés, non sei que nome é, ten que pasar algo nese largometraxe para que a xente deixe o móvil e atenda a película. Xa estamos aí. Sí, sí, sí. O sea, se fan as series sabendo que estás vendo o móvil. Estás con móvil, hola. Madre mía. Bueno. Sí, sí. Pero acabo de ler aí un titular que poñía que tiñas adicción ao móvil con depresión. No, eso é aparte. Eso xa súmase todo, entón fixen Lúa, o disco. Xa sumas todo o drama, entón faz un disco que Roberto non pode escoitar porque vense para baixo. Que mola, Pero...